Bueno, bo día, moitas grazas. Hoxe, vimos de coñecer hai unha semana que o Concello de Ourense, era algo que xa sabíamos, nós vimos repetindo dende hai tempo que o Concello de Ourense non paga as obras que fai, non paga os servizos que presta e tampouco paga as festas de ningún tipo. Teñen moitos problemas de xestión orzamentaria e económica e isto deriva en que haxa débedas con moitos provedores no Concello de Ourense. Segundo o último informe de tesorería que foi a pleno, estamos falando xa de 11 millóns de euros e 140 días de pago, período medio de pago a provedores. Isto fai que estemos a incumprir moitas das obrigas de remisión que temos co Ministerio e que o Ministerio adopte as súas propias medidas. Hai 2 semanas publicouse a listaxe de concellos que poden adherirse a un mecanismo que ten o Goberno de España que é de pago a provedores para reducir este período medio de pago, porque o Goberno está moi interesado en que, lóxicamente, a xente cobre un prazo por os traballos que fai, o período medio de pago obrigatorio de 30 días, o do Concello de 140, e o Ministerio establece un plan de pago a provedores, préstalle os cartos ás administracións públicas que así o soliciten, a cambio de que o Concello realice un plan de axuste, que é remitir ao Ministerio un documento no que se compromete a reducir o gasto corrente, os distintos gastos en distintos servizos que se poderían diminuir. No caso do Concello de Ourense, aparece na listaxe de concellos que non teñen a opción de acudir a este mecanismo, senón que están obrigados por o Ministerio a acudir a este mecanismo. Nos consultamos co Goberno municipal e non son coñecedores desta circunstancia ou polo menos non a teñen prevista. E o problema son os prazos. A partir do 16 de setembro, o Concello de Ourense estaba obrigado, porque neste caso está obrigado, figura na lista de entidades locais obrigatorias que teñen que adherirse a este mecanismo. O Goberno de España préstalle ao Concello sen intereses 8,8 millóns de euros para pagar as débedas que ten cos provedores. Os provedores poden consultar nunha plataforma que ten habilitado o Ministerio se están nesa listaxe, para o cal o Concello de Ourense ten que remitir a través da intervención municipal a lista de facturas que adebedamos, que non parece que teñan en previsión facelo, nin sequera que saiban que o teñen que facer. Ata o día 26 de setembro, penso que os provedores poden consultar se as súas facturas están aí e o 14 de outubro, e aquí está importante, todas as persoas que teñen débedas coa administración, ata 8,8 millóns de euros, podes elexir se son por antigüedade, as débedas que ten o Concello, a listaxe que remite a intervención, ou aquelas que son de carácter prioritario. Eso se decide con criterios técnicos a través dos servizos municipais, ou se debería de decidir así. E todas as persoas cobrarían, o Ministerio automáticamente lles paga o 14 de outubro. É dicir, todas as persoas que teñen débedas con esta administración poderían ser remitidas ao Goberno e o 14 de outubro saldarían, o Ministerio pagaría esas débedas. Posteriormente, o Concello tería que aprobar no pleno un plan de axuste, e ese plan de axuste sería remitido ao Ministerio e iríase devolvendo ao Ministerio o préstamo de 8,8 millóns de euros a través de unha diminución no fondo de, nos ingresos que o Estado ingresa no Concello. Vano deducindo. Non parece que o Goberno teña ningún interese en facelo a través deste mecanismo, nin que a xente cobre, nin un plan para reducir o período medio de pago a provedores, e o único que lles interesa é seguir facendo as cousas a través de contratos menores ou sen contrato, en moitos dos casos, e isto deriva en que non teñan a culpa nin a intervención, nin os funcionarios, nin a oposición da súa xestión. Simplemente son cousas que contratan, eu penso que hasta por teléfono, e, polo tanto, logo non se poden pagar porque non están avaladas por ningún tipo de soporte legal nin xurídico. Polo tanto, dende o Partido Socialista queremos pedirlle ao Goberno municipal que cumpra os prazos deste mecanismo que facilita o Goberno para que aqueles acreedores prioritarios podan cobrar. Isto reduciría o período medio de pago do Concello de Ourense. Estaríamos, polo menos nun inicio, porque se tamén teñen que formalizar un plan de axuste, isto reduciría gastos que les disparan, como no caso de infraestructuras, festas, onde eles prefiran, se poden non ser en servicios esenciais, entendo que
tampouco aprobaríamos, tampouco sería posible aprobar no pleno un plan de axuste que reduza servizos esenciais, e polo menos sería un inicio para intentar replanificar a política orzamentaria do Concello. Por lo tanto, agardamos que polo menos poidan cumprir os prazos a que están obrigados. E se non o van facer, terán que darlle explicacións ao Ministerio de por que un mecanismo obrigatorio no caso do Concello de Ourense non se vai a aplicar. E, polo tanto, gustaríanos, aparte dunha listaxe e de coñecer que é o que van facer, se van a cumprir con este mecanismo ou como van a evitar. Vale, pero es que, claro, están obligados, pero dices que tendrán que responder. Están obrigados por o Ministerio. Vale, se non lo hacen. E se non o fan, entendo que o Ministerio sancionará o Concello de Ourense a través dun... Isto, en principio, é para facilitar. O Ministerio non busca unha actitude sancionadora. Simplemente, se ti tes débedas cos provedores, o que che interesa como goberno, como administración, é saldalas. Por lo tanto, todos os concellos buscan adherirse. Hola, bo día. Buscan adherirse a estes mecanismos. Eu penso que o goberno municipal non é nin sequera coñecedor de que teña que habilitar este mecanismo. En caso de que non o faga, de que sigamos incumplindo o período medio de pago a proveedores, probablemente se deduza na nosa participación nos tributos do Estado. E se o Concello xa ten un déficit de 18 millóns de euros, é dicir, ingresamos moitísimo menos do que gastamos, polo menos na última execución orzamentaria, é así como se deduce, se ti gastas máis do que tes problemas de xestión. En algún momento, cando se agote o famoso remanente de tesorería, terás moitísimos problemas de liquidez. Se entendido bien, para que se pagasen a los proveedores tendría que someterse un plan de ajuste, ¿no? Entonces, ese plan de ajuste has hablado precisamente de que tendría que reducir gastos en partidas como para las que está solicitando modificaciones de crédito para en la próxima Comisión de Pleno y Futuro Pleno, infraestructuras, artes y festejos. No, pero dentro de cada unha desos capítulos de gasto, que serían os que máis lle gusta gastar o goberno, por decirlo así, hai distintas partidas dentro que sí que se poden reducir. Por exemplo, se nós tivésemos licitado o suministro de enerxía eléctrica, eso suporía un aforro dun 20% dos custes. Se eles no propio plan de axuste expoñen o inicio da licitación da luz, eso xa implica que no exercicio seguinte vai haber unha deducción dun 20%. Non é reducir gastos, senón é planificar esos gastos. Se agora mesmo estamos pagando un 20% máis por a luz, por tela sin licitar. Bueno, a parte de que como non se pode controlar o suministro de enerxía eléctrica porque non hai un contrato, non sabemos nin sequera que é o que estamos pagando. Por eso non o pagamos, porque dende intervención ou dende tesorería as facturas que entran non están avaladas por un contrato xurídico. Entonces, se inician os trámites da licitación do contrato de alumeado público, eso, sobre o papel, se chega a conseguir un 20% menos na partida de alumeado eléctrico. Eso xa implica un aforro. E así sucede coa limpeza dos centros escolares. Non é que teñan que deixar de limpar colexios, senón que teñen que licitar o contrato e eso implica, conforme o que estamos pagando actualmente, unha reducción. Se, por exemplo, houvese un plan estratégico de subvencións para festas, que é un tema que lles gusta, non é que teñan que gastar menos, senón que hai cartos que se perden por o camiño porque non están ben contratados. Se o mellor a famosísima gramola se a tes contratada por 10 actuacións, estás aforrando 10.000 euros anuais. Non é que teñan que deixar de prestar servicios ou poderían deducir gastos que non empregan, porque, por exemplo, eles empregan bolsas de vinculación da partida de cultura, por exemplo, os 400.000 euros do Festival de Cine, non sei en que, xa nin en charangas, senón en ambulancias, e cada vez que hai unha festa en Ourense, ti contratas un servicio de prevención, costache 10.000. Se tiveses un plan estratégico de festas, que sabes perfectamente cales son as festas anuais, sobre todo se queres, tal e como quere o goberno actual, participar de todas, ti poderías ter contratado por anualmente ese servizo. É dicir, as cousas podense facer ben.
Sí, incluso tamén si a la gramola la contratas por 10 actuaciones, no de una en una, non podes hacer. non, pero neste caso concreto, se ti poderías recurrir a un negociado sen publicidade, que xa non se chaman así, pero é o famoso negociado sen publicidade. Se ti consideras que hai motivos de interese público ou que solamente esa empresa pode prestar o servizo que ti queres, podes contratar directamente con esa empresa por aberto, semiaberto. É o que se chamaba antes negociado sen publicidade. Se ti, por exemplo, queres prestar un servizo moi específico de algo en concreto, tú non vas a unha concorrencia pública, porque tens que negociar as condicións cunha sola empresa que é a que presta realmente ese servizo, porque non hai oferta suficiente. Entón, poderían facelo se tivesen un mínimo de, non sei como chamalo, de interese, de xeito, de planificación. O caso é que en todo o que eles queren gastar, sobre todo agora que pretenden facer unha serie de investimentos que xa teñen comprometidos, pero para os que non teñen crédito, teñen que comenzar a planificar porque van quedar sen liquidez en 9 meses, 6 se non teñen orzamentos o ano que ven. Porque, ademais, xa solamente o incremento do canon de Sogama, por exemplo, que non está orzamentado e que implica un custe que non parece que se vaya a reflexar na taxa do lixo, porque non hai todavía unha modificación de taxas que este prevista, por lo tanto non vai entrar en vigor en xaneiro, eso xa implica un incremento dun 20% no gasto en recollida de lixo. Se non o teñen previsto, todo eso vai sumando, pero pódese facer ao revés, poderíase prever. Más preguntas. Posición del Partido Socialista, Grupo Municipal Socialista, en esas 10 modificaciones de crédito que plantea el gobierno. Si vais a estudiar de una en una, si el Partido Socialista no va a avalar que el gobierno siga gobernando a base de modificaciones de crédito, non sei por eso. É que este goberno, con respecto á súa política, fai unha cousa que, a meu xuizo, é moi grave. Dentro desas modificaciones de crédito, se tú faz un análisis xeral, o xeito de planificar do goberno é perxudicial para o Concello de Ourense e para os seus intereses a medio e longo plazo. Se ti ves cada un dos investimentos ou cada unha dos gastos que se pretenden orzamentar, moitos deles son esenciais para que o Concello non se paralice e para que a cidade non morra, porque estamos falando de poder pagar a luz, estamos pagando de poder pagar o contrato de recollida de lixo, estamos falando de que se poidan xa non facer novos investimentos, senón pagar o mantemento do que temos. Entón, botan sobre a oposición a responsabilidade da súa absoluta falta de xestión. Entón, nós vémonos no compromiso ou na responsabilidade de que pesa máis, xulgar que Democracia Ourensana non ten nin idea de como xestionar o Concello de Ourense ou un concello, ou tentar que a cidade non morra por culpa de Democracia Ourensana. Entón, é unha responsabilidade que non nos corresponde a nós, pero a nós xa nos chega, está en riba da mesa que haxa ao redor de 60 persoas, empresas pequenas, cobren cousas que teñen que a administración lles comprometeu. É dicir, son terceiros que de boa fe contrataron con esta administración, que xa gastaron recursos propios, porque non estamos falando de pagarlle a Naturgy ou a, non sei como se chama en Fenosa agora. Naturgy. Que, bueno, que son empresas que logo te levan ao xulgado e cobran. Estamos falando de empresas pequenas tamén, porque arremexen todas as cousas, porque estamos falando do mantemento dos parques infantís. Os parques da cidade de Ourense están nun estado lamentable, o meu xuízo, como usuaria dos mesmos. Entón, é moi difícil explicar que nós non temos esa responsabilidade, son eles os que gobernan, pero agora poñen en riba da mesa que se eso está así é porque nós non avalamos isto. Eu penso que, aínda que habiliten estas modificacións de crédito, a súa ausencia absoluta de xestión leva a que non se poidan executar. Xa pasou o ano pasado.
Neste momento, imos habilitar 3 modificacións de crédito para servizos esenciais como son policías, bombeiros e servizos xerais. O ano pasado falamos de gas radón, eliminalo dos edificios municipais, de dotar a policías e bombeiros de vehículos, vestiario, munición, cámaras, etc., que son esenciais para o seu traballo. O ano pasado, en outubro, era imprescindible, vital, urxente que se fixera. Volvemos a necesitar o mesmo. Volven a traer o mesmo, porque non se executou. Se habilitaron 2 millóns de euros o ano pasado para policías e bombeiros e non se executaron. Executaron 100.000. É dicir, dá igual o que nos fagamos. O gobernar eles e logo non ser capaces de chegar ao final porque se van dilatando os prazos, hai moitas das cousas que van en estas modificacións de crédito que non foron contratadas correctamente, polo tanto, aínda que teñan o crédito, non van poder continuar o camiño, porque por moito que sexa Democracia Ourensana, por moito que sexa Gonzalo Jácome, isto é unha administración pública. E aínda que leven xa 5 anos intentando xestionalo como unha administración privada, porse por riba de todas as normas ou cruzar, andar por o arame de todas as liñas administrativas, gracias a Dios, o Estado de Dereito pesa máis e ao final frena. Frena os investimentos, frena os gastos e frena a actividade pública. É un problema de xestión. Nos ainda non tivemos tempo porque o volume das modificacións de crédito é moi complexo e a min especialmente que teño así de formación, gústame mirarlas moi por o miúdo, ainda non tivemos tempo de analizalas nin de reunirnos o grupo para ver como vamos a afrontar este novo marabunta, pero a miña opinión é esa, que sempre chegan a por riba da mesa misturando cousas que son esenciais e que sí que, por suposto, apoiamos dentro do Partido Socialista, con outras que non veñen a conto para nada, e logo con cousas que non se van a levar a cabo, non se poden levar a cabo, porque non cumpren os mínimos legais que se exixen. La última. Puede, desde lo que hablamos antes, pero lo planteo, ¿puede Jácome gobernar 2027? Puestos a base de modificaciones. Non, todo remata, todo ten un final. Jácome, Democracia Ourensana, incluso o Partido Popular antes, viven a costa do remanente de tesourería. Tú para financiar modificacións de crédito necesitas con que financialas. Podes dar baixas en distintas partidas que xa non o poden facer porque as agotan nos primeiros meses do ano ou podes tirar de remanente de crédito. O problema que ten o Concello de Ourense e moitos concellos, que é un tema tamén de financiación local, que claro, se estivésemos falando de política de verdade, se este goberno estivese gobernando, podería falar de financiación local, podería exixirle a Xunta de Galicia que hai servizos que se prestan en déficit por parte dos concellos. Pero claro, o Concello de Ourense non está nese punto porque están a outra cousa. Entón, o problema é que a día de hoxe, con respecto, é que estamos a funcionar con un orzamento do ano 2014. Do 2014, no capítulo de persoal, a data de hoxe, gracias a Dios, moitas cousas cambiaron. Dende o ano 20 ata o de agora, ademais, no 20 gobernaba o Partido Popular, por lo tanto, hai moitas cousas ao gusto do Partido Popular neste orzamento que non son do gusto do actual grupo de goberno, por lo tanto, non as empregan. Entón, isto xenera que, por un lado, o Concello de Ourense está en déficit, é dicir, gastamos máis do que ingresamos, porque tampouco se preocupan de xustificar subvencións, de pedir subvencións, de buscar modos de financiación externos ao Concello de Ourense. Tampouco se realizou unha actualización de taxas, prezos públicos, etc., dende que gobernaba o Partido Socialista, dende o ano 2014, a última actualización das taxas municipais. Entón, os ingresos son menos que os gastos. Cando o remanente de tesourería, que xa tiña que estar agotado, pero non o agotan porque non o saben gastar, porque non saben contratar, cando se agote, cousa que sucederá entre un ano e 4 meses, máis ou menos, logo non teñen como financiar modificacións de crédito. E incluso, tendo a maneira de como xerar débeda, porque logo, ao non poder financiar con modificacións de crédito, tes que xerar débeda, como non comezan o ano financiero ata setembro, perdemos
8 meses cada ano, cada exercicio fiscal. Polo tanto, en 2 anos, non é que non haxa cartos no Concello, porque sempre se poden habilitar mecanismos para xestionar, pero se non tes un orzamento, non podes facer modificacións de crédito e non podes xerar débeda, non é que sexa a parálisis, é que chegará un momento en que non se poida pagar nin o gasto corrente. En algún lugar limos que xa non lle fiaban tornillos. Pois é eso, é que non se poidan facer investimentos, é que non se pode pagar, cada día no Concello de Ourense entran facturas que son de diario, e eso queda paralizado. Entonces, deixamos de ser unha administración pública e alguén terá que facerse cargo del. Eso fue una masa de lo que es que, claro, yo te quería preguntar, porque todo esto que explicas, hacérselo entender al ciudadano común es muy difícil, porque hablas, no sé, yo por lo menos con la gente con la que hablo en la calle, pues sí que hace cosas y tal, y luego, pues hace muy poco, pues publicó un vídeo con unas grúas enormes y una escalera impresionante que está colocando para subir hasta el auditorio. Entonces, claro, si por un lado está diciendo, no, es que no tiene dinero para hacer las cosas, pero está haciendo obras... Claro, pero eso é como cando, bueno, utilizando un coloquialismo, é como cando se din, bueno, ese non ten para comer, pero ten un iPhone. Pois, máis ou menos é eso. Nós temos rampas en Concordia que non temos pagadas as rampas de Concordia. Están sen pagar. Hai unha parte pagada, as rampas de Concordia que son como o máis visible da actuación do goberno. Están sen pagar. Está pendente da aprobación dun modificado. Está pendente o contrato de mantemento, porque as rampas o que a rampa ten unha garantía de 3 anos. Xa pasou 1 e medio. Logo, agora se separan ou se alguén vai ali e lle dá o stop, aparece unha persoa que as arranxa. Cando ese contrato de mantemento se remate, páranse. Entón teremos, pois, como é o caso dos parques infantís, como están os parques? A recollida de lixo, os colectores, claro, non ten colectores novos, por suposto, por culpa do Partido Socialista, pero o mellor, dende un punto de vista técnico, é difícil de entender. Pero se ti vas por a rúa e subes no ascensor da Cruz Alta, o ascensor, dende logo, é esencial. E os veciños da parte de arriba da Cruz Alta levaban, o sea, unha demanda histórica dese barrio. Ben, temos ascensor. Está sen pagar. Temos ascensor. Quen se vai facer cargo do mantemento de todos os elementos de mobilidade vertical? Porque agora, moi ben, funciona, fano, teñen, porque poden facer estas cousas grazas ao remanente de tesorería, grazas ao apoio da oposición e do Partido Popular en momentos puntuais para a execución de inversións, aproveitándose de que os veciños piden e demandan cousas que son necesarias e obriga a todos a que sigamos nesa roda. E é unha morte a longo prazo, a medio prazo. Porque todo agota, o sea, este tipo de modelos de ti vai facendo, agótanse. Veuse na burbuxa inmobiliaria. Era moi guai cando o banco che daba para o piso, os muebles, etcétera, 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 ata que todo rebentou a xente arruinouse. Isto é igual, só que como os cartos non son deles, preocupalles menos. Claro, o non ser teu dache un pouco mesmo, pero é dunha irresponsabilidade, dunha gravidade para o cargo que representas, que a min pareceme moi grave, que a xente pode dicir, fai cousas, claro, pero ti cando faz cousas, tens que saber que é o que estás facendo, que é o que queres facer con esas cousas a futuro e tens que pagalas. Porque che fían, ti podes comprar un iPhone a prazos, podes comprar 2, igual cando compres o terceiro e non pagues ademais a factura dos 3 teléfonos, cortanche o teléfono, podes ter un iPhone encima da mesa, 15, 16 Pro, que non funciona, non che vale para nada.